complicado porque cada un está en sitios diferentes e, bueno, gracias que collimos a cousa con un pouco de tempo e fomos capaces de, primeiro, ter un sitio emblemático contando coa universidade que tamén organiza este acto con nós. Aquí está a memoria e tamén o futuro, a memoria dunha serie de acontecimentos e, sobre todo, o alimento que nunca debemos esquecer, mesmo que estexamos en tempos mellores, mas sempre mellorables, como os que hoxe vivimos. Voces ceigas, porque aí está todo o seu significado. En galego ceibar emprégase no galego patrimonial para desatar os animais, e esa era a sensación que tiñades, os que por aquí vexo, por aquí estades, que fixestes o que fixestes aquí no ano 60. Que será de mí? Ah, vi, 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 ah, vi, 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 vi. Vexo unha pandilla de avós, xa medio reumáticos todos nós, pero intelectualmente activos. E pregúntome que foran os bolonios nestes días de hoxe, ante situacións como as que teñen, que poidan producir a ilusión ou a esperanza que actuacións como a que hoxe se conmemoran producir. Eu penso que para a cultura e para o país é un punto de inflexión a aparición de Voces Davis, é dicir, a musicación de poemas de poetas consagrados como Celso Emilio ou outros que daquela eran mozos como Lois Dieguez. É un fito moi importante e eu penso que é onde se produce a gran inflexión desde aqueles movimentos estudantís do ano 68 en plenas movilizacións estudantís na Universidade de Santiago. Penso que foi un aire de frescura e, insisto, un laboratorio de ideas non só na música e na expresión artística, senón tamén no mundo en xeral e a todos os niveis falando. O acto foi espléndido, un tanto improvisado, desas cousas que xa hai unha vez na vida, porque todo era, verdad, todo era sobre a marcha, non se sabía moi ben que o que iba a pasar despois. Hai moitos recordos de cando Xavier estaba cantando, verdad, as campás que lle facían o eco por detrás. Foi, bueno, unha conxunción astral que non se volveu repetir que eu saiba. O que hoxe define a música do noso país, que se viu continuada ilustremente por moitos outros, en vos recoñece as súas raíces. Hai anos, uns puxeron coas súas voces ceibes os alicerces que mataron no tempo de calar. Tampouco agora hai que calar. Hoxe, como outrora, ante a barbarie que nos azulta, hai que seguir cantando tirado do chan os fusiles. Os que disparan hoxe as pistolas non saben cantar. Eles sí saben cantar. Depois o grupo evolucionou, maduramos. A mí parece que o concerto do Capitol foi moito máis cocido, máis representativo do que se podía facer, máis maduro, máis sólido, pero, bueno, carecía do encanto da primeira vez. Un reencontro fundamental, con unha parte fundamental tamén da nosa vida, na que intervinimos en momentos que parecía imposible e fixemos da noite un día.